Que lle Non dou coma este home, que este home... Guapa ves hoxe, Bueno, A mí, onde todos os oiga, viernes. a ver si me di algo, porque xa me estou celando, eu. Home, ti Bueno, ves home, guapo non te tamén, pero non te celes. miro cos mesmos ollos, entendes? Ela ven guapa, oye. Pase de aí. Ves en blanca e negro como as Pase de televisións aí. bellas, carajo. Pase. Hola, hola, Eh, consulta. Que chistoso. Vaya, vaya, vaya. Yo, hello. Oh. Otto Arbollín, oi. Hello, dirá esta calamidade. A de ir na taberna, a se de ir encher. Esta é a miña hoxe. Vós caladinhos. Oh. Ai, veches a cousa ben desde aquí. Que se ya ten o cabrón. E deixou aquí a ferramenta. Me cago. Vós caladinhos, coxe consulta Lizardo. Está todo controlado. Se lle topa a manga, avispa. Esta é a miña talla, carai. A ver, que pasa o siguiente. Ai, non ve ninguén. Vou buscar eu os pacientes, home, malo será. Malo será que entre tanta xente non haxa algún que este enfermo. A ver, non vos tender boa cara, carai. Hombre. Usted, carai. Usted debe ter moitos problemas de cabeza que se lle queu o pelo e todo, carai. Non preocupe que somos moitos. Vale. Hello. Todo ben? Todo ben. Vou no mirar a ver, usted que problema ten? Voulle mirar eu aquí. Doctor Lizardo. A ver que lle pasa pola cabeza. Dios mío, querido, non me extraña que lle caera o pelo. Ten a cabeza que lle bota fume, Dios mío, querido. Ainda está co partido donte da selección. Te tranquilo que arrasamos, veno ve, Dios mío. Aí está, a partida do dominó do domingo tiña que saber doblado ao 5, home. Quen se lle ocurre? Toda a vida xoando. É que do vos Ainda por riba botoulle a bronca a muller por chegarlle tarde. dice que da ferramenta que non está como é. Da ferramenta está ben. Pois, mire, polo da cabeza non se preocupe, está aquí o doctor Lizardo, que lle vou recetar unha peluca. Poñémoslle unha peluca, xa verá que ben lle vai. Hello, parece outro. Non me dé as gracias, son 50 euros. Depois xa mos dá, cando acabemos o programa, xa mos dá. Yo este, señor, aquí. Parece acalorada. Vou na mirar a este tamén. A ver, bota a lengua fora. Lenguazo ten. A ver o pulso, voulle mirar o pulso que vexo eu moi nervioso. Pero está aceleradísima. Vou ter que a escultar. Espera aí. Te tranquila. Te confío en min que está en bo armado. Mire, ten que coller aire pola boca. E bote pola boca tamén, que estamos na televisión. Non andemos... Te tranquila. No, que isto... Non se preocupe. A ver, usted ten que coller aire e botalo pola boca, vale? A ver, expire. Expire. Non se ría, senón non dan as placas. A ver, expire. Expire. Boa. Que lle pasa a usted que ten o sujetador moi apretado, muller? Desabróchelle un corchete. Inde é bon para que lle dé un mareo, carai. Claro, dimos apretados. Desabróchelle aí, xa verá que como se topa millor. Ai, Que, señora? Ei, pero señor Lizardo, home. Hombre! Pero que fai aí que a miña bata entre o público molestando, home? Apareceu. Era o que vou facer. Usted non está na consulta. Hoxe consulto eu. Os clientes hai que os atender, home. Bueno, pero este canto máis vello máis estarambana, home. Subo para arriba e pousome aquí as cousas que ainda a derramar todo. Bueno. A ver, Deixa home, polo pero que é que non hai sentido ningún tamén, home. Bo, Pero veña, acabe que hoxe non está a cousa para bromas, era o que lle pasou. Me pasou, home, que me pasou, cale. Non trae boa cara, se non é Vou máis que traer boa esa. cara, me vou traer mala cara. Era o que lle pasou. Eu que sei, me deu enferma a cena, teño un dolor de barriga, non salo do baño hoxe. Dalle a barriga. Uf. Home, pois mire, casualmente, trouxen eu aquí unha cousa que lle vai ir como anillo ao dedo. Pero que é iso? Mire, pai, este é... Que é? Este é a hoja bendita, home. Este é a hoja bendita que foi generoso ao corpiño león a misa. A hoja E trouxa. Mételle un rolo, xa verá que ben lle vai pa a barriga este. Tome. Pero a hoja bendita vou para a barriga. Home, non vai ser bendita, carallo. Se provo calquera cousa... Beba aí, beba tranquilo. Beba ao xeito. Non se vai a mancar. Isto queima! Cuspa cabate a súa. Isto é aguardiente, animal. Va, que vai ser aguardiente. Ó. Ah! Tra pa cá.
Ai! Vais de aguardiente. Home! Carallo, pois é aguardiente, Home, mira. claro que é aguardiente, sí, yo tamén. Pero eu, mételle outro trago que aguardiente para a barriga, vai ben tamén. Saque, A mí xa me daban de pequeno. Saque de aguardiente. Beba, home, que este da casa, Non isto a non podo lle fai beber, mal. non a podo beber que me senta mal e despois puñeme moi mal. Saque. Beba, carallo, nin que lle Que non dera la veneno, quero, hombre. home. Beba aí. Nin que lle dera veneno, tamén A a ver, bebín que eu. un trago, para que cabe. Beba aí, xa verá como se topa mellor. Bueno, beba con xeito, non son pon. Que tal? Que hacemos a barriga, algo, xa? Ve! Sí. Os remedios dos vellos non fallan nunca, hombre. Ah, pois- Bótelle outro trago, xa verá. Ah, outro. Lo parió. Que tal? Caramba! Se me xenta algo burroso. Sí, pero a barriga pasa, yo. Vai millor, vai millor. Vamos millorando, eh? Dase conta como Lizardo é o mellor médico que este? Dase conta? Bueno, Eh. a ver se ahora se yo sobe os fumes á cabeza porque andou aí pintando na cabata. No, agora lle No sé, está no. vindo a cabeza e hostia caña, lampeiro. Bueno, vai a partir Se o bastón, pase, era coxe, broma. a ver se vai cobrar Era usted broma. hoxe. Que tal? Millor. Notase mellor da barriga. Bueno, moito millor, eh? Dámelo. O remedio foi bo, non hai caso. Isto é medicina natural. E ainda por riba é moito máis barata que a outra. E Só será? lle vou cobrar 100 euros pola aguardiente. 100 euros pola aguardiente. Sí, é lá o que pensa Pero- que a regalan, ou... Home, regalan, pero 100 euros esta botella de aguardiente é un abuso, home. Aí é un abuso. Curullo o dolor de barriga en 2 minutos e é un abuso. Abuso é o precio da gasolina, carallo. Anda, solta pita, home. Solta pita. Tamén ten razón. Non sea raca, Venga, non. Pois mire, hoxe pago yo contento que hasta me curou a barriga. Hómelo. Que alegrou unha tarde, ó. Tu Arregalado. vai maravilla. Vai Bueno, moi pois... ben. Oiu, se non lle compro máis nada, vou ir marchando. Nada, eu xa estou. Xa leva hallos un pouco mirando o reloj e dando a cabeza. Se tal vos. Que foi? A barriga Que lle outra vez. pasa? A barriga outra vez. Bueno, eu teño que marchar. O cuarto de baño está aí para atrás. Que non che... Ya, barbaridade. E deixou quedar a botella, gracias. Hasta mañá. Consulta Florida, súa, eh. Muy bien. Queredes un trajillo de Vaya aguardiente? no, Non vos doi a barriga, ni nada. Estamos traballando nos. Bueno, Eres un Estamos bo traballando. trampas. Pase de aí, é pase de natural. aí. Remedio natural. Tramposo. Señoras e señores, recantos no lugar da Televisión de Galicia.